con pintura nunha parede, 4 días, 5 días, 6 días, 7 días de loita sen parar, 380 días sen parar de verdad. Non fomos os culpables. As administracións do Dios igual, o Concello do Dios igual. Estábamos solos. A veciñanza tamén. A veciñanza, estábamos solos, completamente solos. E non conseguimos ser escoitados de ninguna maneira. En a Asociación de Vecinos, Comunidade de Monte, decidimos crear unha plataforma para lutar por unha plaza que non era de ninguén, menos unha plaza pública. O dono desa plaza pública era unha administración pública que avisaba. Dezaba igual. Por que? Por un ben que iban a coller máis alá no puerto por uns interesados particulares. Eso lle chamaron ben común. O ben común era darlle o ben a 4 empresarios que estaban dentro do puerto, sin importar os 4.000 persoas que estábamos fora libertando. Descubrimos que había un real decreto, o 235, e así lo fixemos a ver. Non nos escoltaron, fomos ao xulgado. Eles sabían que se iba coa obra rápida e remataba, o xulgado valento, unha sentencia, dúas, tres. Fomos gañando todas, non nos quedou ninguna atrás. Unha da xunta... A primeira perdemos. A primeira que perdemos, pero que era polo trazado, non era realmente... Porque era unha idea, contra unha idea non de Lín. O que de Lín que é o proxecto. Hasta que no ano 2009, por fin gañamos a sentencia do Tribunal Supremo porque os pasos a nivel non poden pasar por unha plaza. Eles chegaron a decir que iso non era unha plaza, que era un escampado. Tuvimos que mandarle fotos dicindo aquí hai unha iglesia, hai un colexio, hai un pueblo. Enganan, minten, para conseguir tempo, para conseguir que lles den a razón de justiza. É impresionante, pero hasta que estás dentro desto, non sabes como funciona nada. Tens que estar nun problema para saber como funciona o demais hasta agora. Non se vamos para o conteúdo da paranoia, nin ideas entrada de nada. Pero o tema foi ese. E despois xa conseguimos entrar na xustiza. Estaba entonces Manuel Fraga, iba mandándonos policía, había días que nos mandaba policías da local mellores, había días que nos mandaba cando querían quedar os sepeños que viñan de León, que venían dos metros tranquilos de peso. Tiñan todo moi estudiado, moi estudiado. Este tren foi inaugurado un ano despois. E o máis sorprendente é que o fixeron con festa. Non pararon en Placeres, eh? En Placeres pasaron de largo e fixeron unha festa no puerto. E aí iban vestidos de época, brindando con champán, o señor Cuiña, o señor López. E pasaron as dúas enseñas do país, a bandeira galega e a bandeira española, nese tren da inonimia, polo medio da praza, cando os vecinos estábamos todos a chorar. O lembro ben. Sí, pois esta, no 2004 xa a primeira sentencia que declaraba ilegal este trazado, en 2007 xa sae no Tribunal Supremo, que obligaba a retirar os pasos, en 2009 volven a sair, e aquí, a Dirección Xeral de Ferrocarriles, que isto máis sorprendente, dá tres opcións, o enterrar o tren, ou enterrar as persoas por pasos soterrados ou cambiar de sitio. O cambio de sitio non estaba contemplado neste momento porque non pola cosa non podía ir, por arriba tampouco tiña espazo. Entón, o Ministerio de Fomento dice que a opción menos mala, por así decirlo, para iso era soterrar o tren. E así o decidiron. E le mandan unha carta para o puerto para explicarlle e que él dé a súa opinión. O puerto di que non pode soterrar o tren porque lle entraría dentro do puerto baixo terra e mentre saía iban a perder metros. Non só iban a perder metros, iban a perder uns meses de traballo dentro do puerto mentre durase a obra.
Ese é o argumento legal. Ese é o argumento legal. Ese argumento nos levou hasta este momento de 2009... Somente son inciso para que se den un contra. A autoridade portuaria non paga. A autoridade portuaria, calquera de nós se ponga ali o seu carón, na porta, e non lle ingre. Entón, hai un consello de administración que é o que fala por a autoridade portuaria. E nese consello de administración está a alcaldía de Pontevedra, que é o que teña que defender os veciños. E en ese momento, cando o porto se di que non está aceptando, o está dicindo coas forzas que están gobernando no Concello de Pontevedra para impedir que o tren se soterre como piden os veciños. Quero que quede claro, porque moitas veces esquecemos que quenes son os que están dentro das administracións. Dentro do porto, o Concello de Pontevedra ten voz por unha sola razón, e é que é o único elemento que vai a defender a poboación, o sea, a sociedade, dentro dun ente económico como é o porto.